Máximo silencio. As sesións plenarias son públicas, pero é certo que o público ten que adoptar unha posición pasiva e non poden facer manifestacións tanto de agrado ou desagrado, que por outro lado é humanamente comprensible, pero para eso existen outros foros. Agradezo, polo tanto, de antemán o silencio para que poidamos exercer as nosas funcións, que, como digo, son para mí como funcionaria pois máis amplias que noutro tipo de sesións plenarias e para as integrantes da mesa de idade pois tamén supón unha novedad na súa actividade normal. Moitísimas gracias e iniciamos entón esta sesión. Sendo o décimo día hábil seguinte ao do rexistro da moción de censura que se presentou no Rexistro Xeral do Concello de Lugo ao señor alcalde don Miguel Fernández Méndez, reunímonos aquí no Salón de Sesións da Casa do Concello, en pleno, en sesión extraordinaria, que foi legalmente convocada ao efecto en cumprimento do establecido no artigo 197 da Lei Orgánica de Réxime Electoral Xeral, a Lei Orgánica 5/85 de 19 de xuño, con un único punto na orde do día. Trátase da celebración e votación da moción de censura presentada o día 22 de abril do ano 2026 ao excelentísimo señor alcalde presidente do Concello de Lugo, don Miguel Fernández Méndez. Aberta, polo tanto, a sesión, comprobado o quórum de asistencia por esta secretaría, vou a dar lectura ao artigo que vai a rexir basicamente esta sesión e que é o artigo 197 da citada Lei Orgánica de Réxime Electoral Xeral. Os apartados que nos incumben son o apartado primeiro, segundo e quinto, que paso a dar lectura. O alcalde pode ser destituído mediante moción de censura cuxa presentación, tramitación e votación rexerase polas seguintes normas. A primeira delas, a A, indica que a moción de censura deberá de ser proposta polo menos pola maioría absoluta do número legal de membros da corporación, que no noso caso é de 13, e haberá de incluír un candidato á alcaldía, podendo selo calquera concelleiro, cuxa aceptación expresa conste no escrito de proposición da moción. No caso de que algún dos propoñentes da moción de censura formara ou formase parte dun grupo político ao que pertenece o alcalde cuxa censura se propón, a maioría exixida no parágrafo anterior veríase incrementada no mesmo número de concelleiros que se atopen en tales circunstancias. Este apartado foi declarado nulo e inconstitucional pola sentenza do Tribunal Constitucional 134/2025 de 10 de xuño. Este mesmo suposto será de aplicación cando algún dos concelleiros propoñentes da moción deixase de pertencer por calquera causa ao grupo político municipal ao que se adscribiu ao inicio do seu mandato, un apartado igualmente declarado inconstitucional e nulo, en este caso pola sentenza do Tribunal Constitucional 151/2017. A segunda das regras que rexen esta sesión é a que vén establecida no apartado B, que indica que o escrito no que se propoña a moción de censura deberá incluír as firmas debidamente autenticadas por notario ou polo secretario xeral da corporación e deberá presentarse ante este por calquera dos seus asinantes. O secretario xeral comprobará que a moción de censura reúne os requisitos exixidos neste artigo e extenderá no mesmo acto a correspondente dilixencia acreditativa. O documento así dilixenciado presentarase no Rexistro Xeral da Corporación por calquera dos asinantes da moción, quedando o pleno automáticamente convocado para as 12 horas do décimo día hábil seguinte ao do seu rexistro. O secretario da Corporación deberá remitir notificación indicativa de tal circunstancia a todos os membros da mesma no prazo máximo dun día a contar desde a presentación do documento no rexistro para os efectos da súa asistencia á sesión, especificando a data e hora da mesma. Na letra D establécese que o pleno será presidido por unha mesa de idade que estará integrada polos concelleiros de maior e de menor idade presentes no acto, excluídos o alcalde e o candidato á alcaldía, e actuando como secretario, como xa dixen, o cosexa da corporación que acreditará tal circunstancia. A mesa limitarase a dar lectura á moción de censura, constatando para poder seguir a súa tramitación que neste momento mantéñense os requisitos exixidos nos tres primeiros párrafos do apartado A, dando palabra no seu caso durante un breve tempo, se estivesen presentes, ao candidato á alcaldía, así como ao alcalde e ás voceiras e voceiros dos grupos municipais, e logo ya someter a votación a moción de censura. Hai que ter en conta que parte deste artículo tamén foi declarado inconstitucional por conexión cos anteriores aos que fixen referencia. O segundo apartado deste artículo indica que ningún concelleiro pode asinar durante o seu mandato máis dunha moción de censura e que aos devanditos efectos non se tomarán en consideración aquelas mocións que non fosen tramitadas por non reunir os requisitos previstos na lei. O quinto é o apartado que indica que o alcalde, no exercicio das súas competencias, está obligado a impedir calquer acto que perturbe, obstaculice ou impida o dereito dos membros da corporación a asistir á sesión plenaria na que se vote a moción de censura e a exercer o seu dereito ao voto na mesma. En especial, son de aplicación a moción de censura ou non son, perdón, as causas de abstención e recusación previstas na legislación vixente. Outros artigos do noso ordenamento xurídico regulan esta materia, están contidos na Lei Reguladora de Bases de Réximen Local, da Lei 7/85 de 2 de abril, tamén no noso propio regulamento orgánico do Pleno do Concello, aprobado no ano 2007, con modificaciones posteriores á derradeira do ano 2010, e diversos artigos do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais que non vou a facer referencia. Pasamos entón, segundo o indicado, despois de comprobar os requisitos da moción presentada, á formación da mesa de idade. A mesa de idade queda integrada pola concelleira de maioridade, que neste caso é dona Flora Rubinos Rois, e pola concelleira de menor idade, que neste caso é dona Iria Buide Pena, pola secretaria que lles fala, que é a secretaria da mesa. Pode, por tanto, tomar a palabra a presidenta da mesa de idade. Pois bo día, compañeiros de corporación, autoridades e veciños. Secretaria, eu pido ocupar os asientos hasta cumplimentar o aforo por orden de cola, como está abaixo. Bueno, pues, procedan entón a abrir a porta. Pero é mellor consultar ao xefe da policía, eu creo, eh? Consultamos ao xefe da policía que decida el, é o de seguridade. Isto é importante, claro. Bueno, Iria, de cola para completar. Repite, por favor. Nada, estáballe comentando á compañeira da mesa de idade que eu considero que é mellor consultar ao xefe da policía, que é o responsable da seguridade dentro, pola seguridade de todas e todos no momento no que estamos vivindo actualmente, que eu creo que, bueno, é unha situación extraordinaria. Hasta completar o aforo. E completar o aforo. Oi. Son poucos asientos. Sí, sí. Di, Hasta completar o aforo, que son poucos asientos por orden de cola, si fan o favor. Sí. A que preside esta sesión é a presidenta da mesa de idade, se por favor hai algún oco valeiro, poden entrar. A policía Quen dirige esta sesión? O señor Meijido ou a señora presidenta da mesa? Señora secretaria? Unha queixa nese sentido. Esta sesión la A orden de que entre ou non, quen dirixe a mesa? Vamos continuar. Sí. Señor Meijido ou a señora? Non ten a palabra, señor Miguel. Continuamos entón, á vista de que parece que non hai, según indicacións, que non hai aforo. Vale. Continúa entón a señora presidenta desta mesa, dando lectura á moción de censura. Al amparo de lo dispuesto en el artículo 197 de la Ley Orgánica 5/1985 del 19 de junio del régimen electoral general, los concejales abajo firmantes formulan moción de censura contra el actual alcalde del excelentísimo Ayuntamiento de Lugo, don Miguel Fernández Méndez. Los proponentes incluyen como candidata a la alcaldía a dona María Elena Candia López, concejala de esta corporación municipal. La referida candidata acepta expresamente su candidatura a la alcaldía, constando dicha aceptación en este mismo escrito. Las firmas de los concejales proponentes han sido debidamente autenticadas de conformidad con lo exigido por el artículo 197.1.b de la Ley Orgánica del Régimen General Electoral. Los firmantes manifiestan, bajo su responsabilidad, Que no han suscrito durante el presente mandato otra moción de censura a los efectos prevenidos en el artículo 197.2 de la citada Ley Orgánica. Por todo lo expuesto, solicitan que se tenga presentada la presentada moción de censura contra el alcalde presidente del excelentísimo Ayuntamiento de Lugo, dándosele el curso legal correspondiente. Continuamos entón, continúa esta sesión e constatado o cumprimento dos requisitos exixidos para continuar coa tramitación da moción de censura, segundo o previsto no artigo 197 ao que xa fixen referencia e que quedan constatados, procédese agora a conceder un turno de palabra durante 5 minutos á candidata á alcaldía, neste caso, doña María Elena Candia López. Moi bo día. Moi bo día, gracias presidenta, gracias señora secretaria. Dou tamén os bos días e a benvida aos asistentes, aos medios de comunicación. Non poido saudar a miña familia porque non puido entrar. Interveño nesta sesión plenaria para defender a presentación desta moción de censura que, como decía a asistencia xurídica desta corporación, foi rexistrada fai 10 días, avalada por 13 sinaturas e respetando estrictamente a normativa. Non só a legislación que citou a secretaria, senón tamén avalada polo Tribunal Constitucional que protexeu, sen lugar a dúbidas, as funcións representativas dos concelleiros e concelleiras e delimitou claramente o contido do artigo 23.2 da Constitución española. Tamén o fago despois de ganar claramente as eleccións. Nesta primeira intervención correspóndeme explicar as razóns polas que os 13 concelleiros acadamos un acordo que suma a maioría absoluta no pleno convencemento de que é necesario outro goberno nesta cidade. Necesitamos un goberno que coide aos seus traballadores. Quero, ademais, que as miñas primeiras palabras sexan para eles. O persoal deste concello depositou a confianza e a esperanza nunha relación de postos de traballo que se aprobou no ano 19, que se lle explicou que sería un documento vivo e que todos sabemos que quedou nun caixón o día seguinte. Os traballadores deste concello merecen un goberno que os escoite, que os respete, que coide os seus dereitos e que evite que teñan que acudir aos tribunais unha e outra vez na defensa dos seus dereitos. Permitídeme que hoxe teña presente aquí a un compañeiro, un funcionario, don Gerardo Gayoso Somoza, encargado do servicio de obras. Tivo que encadearse ás portas deste concello para que despois de ir aos tribunais e ter unha sentencia firme, se lle pagara a cantidade que se lle adevedara, 48.000 euros. Eu, coa perspectiva de nacer nunha familia humilde, sei o que importa esa cantidade nunha economía familiar. Os lucenses merecen servicios ben dimensionados e que protexan tamén aqueles que velan pola súa seguridade. Pero este goberno demostrou tamén unha absoluta incapacidade de facer realidade proxectos estratéxicos para a nosa cidade. A praia fluvial, teño aquí unha cronoloxía dende o seu primeiro anuncio, dende o PEPRIN do 27 ata o anuncio do 2011, ata o desistimento do mesmo no 16, ir e vir sen avances e só buscando a confrontación, ou o tan desexado plan de rehabilitación dos barrios da Milagrosa e do barrio Feijó, anunciado no 11, no 15, no 19, no 23, como saben, todos eles anos electorales, moitas promesas, cero realidades. Pero tamén un goberno que foi incapaz de dotar de novas instalacións deportivas tan necesarias, polo menos tres acordos plenarios, máis de catro promesas, case 27 anos gobernando, e non temos nin o proxecto, a pesar de contar co financiamento de outras administracións. Un goberno que non exerce as súas competencias, especialmente doída ca de benestar animal. Cantas veces prometeron mellorar as instalacións da actual protectora, no 19 incluso con partida orzamentaria e foto de rigor. Nada se fixo aínda agora, que ten licencia e orzamento. Un goberno que non xestionou nin xestiona con eficacia, nin con eficiencia, nin con transparencia, despilfarrando diñeiro público en proxectos que, lonxe de mellorar a vida dos lucenses, hipotecaron o seu futuro. Un carril bici trazado absolutamente sen xeito, que, por certo, no plan de mobilidade querían cuadriplicar. Unhas caldas que nin se chamaban así, nin por suposto están abertas. Unha rede de circulación do ciclo da auga, máis de 3,5 millóns de euros, inaugurouse no 2011, aínda hoxe non chegou a funcionar. Un edificio verde que tiveron que trasladar a dous traballadores de Vislusa para xustificar a apertura. A catástrofe da fábrica da luz, que ademais dunha indemnización millonaria, aínda hoxe as turbinas están apilonadas nunha nave no Corgo que pagamos o aluguer. Os usuarios das vivendas da Croa agardan 27 anos polos seus títulos, os veciños da Louzaneta 17 esperando o soterramento dunha liña eléctrica. E todo iso nun contexto que se vives no rural e queres facer o teu proxecto de vida, a construción da túa vivenda, súmalle un pozo e unha fosa séptica, porque nin abastecemento nin saneamento. Chámanse progresistas e que apostan polo público, pero teñen máis de 40 contratos caducados en servicios básicos, a Edar e a TAP, vencidos dende o 2011 e 2012. Un goberno que a cidade sufriu pola falta de entendemento do bipartito e pouca empatía cos traballadores e comerciantes da plaza, coas comisións de festas, pero chamativo que as asociacións de recreación histórica do Arde Lucus acaban de despedirse aprobándolles as nominativas, que era o que non querían. É imposible dar todas as razóns que xustifican que Lugo merece un cambio en 5 minutos, pero creo honestamente que as que anunciei xustifican que Lugo merece un goberno distinto. Moitas gracias. Ben, seguidamente segue no uso da palabra o señor alcalde don Miguel Fernández Méndez. Moitas gracias, moi bo día a cantos nos escoitan. Interveño hoxe neste pleno cun profundo respeto institucional, pero tamén cunha enorme responsabilidade política. O que aquí se debate non é só unha moción de censura, é moito máis. É unha decisión que interpela directamente a ética pública, aos valores democráticos e ao respeto debido á vontade da cidadanía expresada nas urnas. Porque hai momentos na vida política dunha cidade que marcan un antes e un despois, e este, sin dúbida, é un deses. Este mandato estivo marcado por circunstancias extraordinarias profundamente duras no humano e tamén no político. Lugo perdeu a tres persoas comprometidas co servicio público. As súas ausencias deixaron unha pegada imborrable neste goberno e en toda a cidade. Pretender converter esa dor nunha oportunidade política non só carece de lexitimidade, senón que resulta moralmente reprobable, porque esta moción constrúyese precisamente sobre a ausencia e sobre a dor, e iso define xa desde a súa orixe a natureza desa operación. O Partido Popular viu nesta traxedia unha oportunidade para acadar por vías indirectas o poder que a cidadanía non lle concedeu nas urnas. E concelleiros e concelleiras, non é política en mayúsculas, chámase oportunismo. É utilizar o máis sensible, o máis humano, como ferramenta de cálculo político. E Lugo, créanme, non merece eso. En segundo lugar, esta moción xustifícase sobre unha mentira. Escoitamos reiteradamente, acabámoslo de facer, que Lugo está paralizado, que a cidade non avanza. Pero esta afirmación cae polo seu propio peso cando se contrasta coa realidade. Lugo leva anos experimentando unha transformación profunda. Medramos en actividade económica, gañamos en poboación, dinamizamos a vida social e cultural e melloramos de forma notable a calidade de vida dos veciños e veciñas. Estamos a desenvolver proxectos estratéxicos, a modernizar a cidade, a poñer en valor o noso patrimonio, a construír un modelo urbano máis sostible, máis inclusivo e máis ambicioso. Negar todo isto non é unha opinión, é unha distorsión consciente da realidade para xustificar o inxustificable. Porque cando non hai argumentos recórrese á mentira, e esa é a base sobre a que hoxe se pretende derrubar un goberno lexítimo. Pero hai algo aínda máis grave. Esta moción excúsase, execútase sobre unha traición á cidadanía. Unha traición que non só é politicamente cuestionable, senón que é moralmente inaceptable. Está sustentada no transfuguismo, unha práctica que distorsiona a vontade popular e rompe o equilibrio que a veciñanza decidiu libremente. Ese equilibrio non era un erro, era a expresión da pluralidade de Lugo. E o máis sorprendente é que esta operación incumpre incluso os propios estatutos do partido que a promove. Se no Partido Popular queda un mínimo de coherencia e decencia política, todos e cada un dos asinantes desta moción deberían ser expulsados, porque así o establecen as súas propias normas. Non se pode defender unha cousa e facer a contraria sin asumir consecuencias. O que estamos a vivir non é un contraste de modelos de cidade nin a construción dunha alternativa sólida. Non o é. É unha maniobra política construída sobre a dor, xustificada cunha mentira e executada mediante unha traición. E as súas consecuencias van moito máis alá deste pleno. Xeran desconfianza, fracturan a convivencia, debilitan as institucións, porque cando a cidadanía percibe que a política se move á marxe do que ela decidiu, o que se resiste é a propia democracia. Pero Lugo saberá xulgar, Lugo saberá lembrar. Estou convencido de que a cidadanía responderá dentro dun ano nas urnas con firmeza e con dignidade. Teñan por seguro de que o atentado á vontade popular que están a punto de cometer hoxe neste salón de plenos é sin ningunha dúbida o principio do fin político de quen a promove e de quenes a apoian. Miren, a maioría das cousas nesta vida son afortunadamente ou desgraciadamente pasaxeiras. O éxito, a fama, o poder. O que permanece, o que non muda, son os valores e a integridade. Neste sentido, cada un de vostedes quedará marcado para sempre por esta felonía ante a historia e ante os nosos veciños e veciñas. Lugo, e xa remato, non precisa máis confrontación nin máis ruído. Precisa estabilidade, proxecto, compromiso coa súa xente. Precisa todo o contrario do que aquí se está propoñendo. Precisa seguir avanzando en crecemento económico, en cohesión social, en servicios públicos, en calidade de vida, que é exactamente todo polo que desde agora vamos a seguir traballando. Moitas gracias. Continúan entón co seu turno de intervención de 5 minutos a concelleira non adscrita se renuncia a facer uso da palabra. Continuamos entón co voceiro do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, 5 minutos, don Rubén Arroxo. Bo día, moitas grazas e benvidos e benvidas a este pleno de moción de censura, de moción de vergoña, pero sobre todo de moción contra Lugo. Porque cando alguén leva adiante unha moción de censura, leva por algunha razón, e aí aparecen dúas que son completamente antagónicas. A de que sexa polo interese xeral ou a de que sexa por intereses persoais. E é obvio que ao longo da historia houbo casos claros de moción de censura por interese xeral. A máis próxima e coñecida podería ser a moción de censura que recibiu Mariano Rajoy no ano 2018, despois de que o Partido Popular, partido que gobernaba nese momento o Estado, pasase a ser o primeiro partido da historia do Estado español e dos primeiros do mundo condenados por corrupción como organización política. É evidente que ante unha situación así, os representantes públicos teñen que tomar algún tipo de medida, senda esta, e foi esta aplicada polos diferentes partidos, sen que fose necesario ningún tipo de tránsfuga. Pero hai outras mocións de censura nas cales é imposible atopar o interese xeral. Entón, nesas, obviamente, o que inflúe é o interese persoal. Analicemos o caso de Lugo. Cales son os argumentos? Un cargo do Partido Popular comeza dicindo nunha entrevista o 18 de abril que xustifica a moción de censura porque hai fochancas que non se tapan. Sería un argumento moi simplón, demasiado simplón para calquera partido que aspira a gobernar, pero máis tendo en conta que é unha auténtica falacia. As fochancas tápanse cando a meteoroloxía o permite, salvo se son na rúa Serra de Meira, que igual este cargo non sabe que lle corresponden á administración do partido que representa. Pero ante o escandaloso ridículo da primeira argumentación pasamos a algo máis elaborado e chegamos ao 22 de abril, co lema de que se fai para rematar ca parálise que vive Lugo. Ollo, a parálise que vive Lugo despois da tremenda transformación que viviu nestes últimos anos, posiblemente unha das máis grandes en relación a actuacións tempos da historia da nosa cidade. Iso sí, pode ser que dende a bancada popular estivesen pensando na parálise dos 17 anos da tinería, a das décadas do Plan Paradai, e por xa non falar do cuartel de San Fernando, amosando un novo descoñecemento absoluto da nosa cidade e de a quen competen estas actuacións. Un novo argumento que cae só porque a veciñanza de Lugo botou as mans á cabeza en cando escoitou tremendo infundio. E pasamos ao último, o máis actual, o desta semana, que é xa o argumento de desesperación ante o indefendible, que consiste simplemente en decir que o goberno se aparte e deixe de crispar. Sí, eso foi o que se dixo esta semana. E que é un argumento tan a desesperada que creo que non pensaron nin o que dicían, porque O Partido Popular da señora Candia, que dixese iso, despois de todo o acontecido neste mandato, un mandato inédito, dende logo, fixo que esta frase se convertese no chiste de calquera persona nesta cidade. Entón, cal é a razón? A razón queda perfectamente analizada nestes primeiros minutos da intervención. E non creo que haxa unha soa persoa nesta cidade que lle quede algún tipo de dúbida. Incluso os que están a favor deféndenan, pero saben cal é a razón. Pasando a outra cousa, Lugo, ese lugar onde históricamente se chegaban os acordos dándose a man, porque a palabra sempre foi o que máis vale dunha persoa. E unha persoa sen palabra aquí sempre foi un ninguén. E así se construíu esta cidade. De aí que ninguén entenda nin respeta a traición, nin a quen mercadea con traidores. Porque iso aquí sempre tivo un nome. Esas persoas eran coñecidos como os trapalleiros. Porque non hai nada peor nunha persoa que traicionar a súa palabra ou mercadear con quen traiciona a súa palabra. Esas persoas, esas trapalleiras, como aquí sempre se definiu, quedaban fóra de toda reputación por sempre. E usando exclusivamente os termos históricos lucenses, poderíamos chamar a este novo bigoberno que aspira a conformarse como Pacto das Trapalleiras. E todo isto para crear un clima de crispación e inestabilidade que xamais se deu nesta cidade. Todo isto para tirar por terra traballo a cambio da ambición persoal. Todo isto porque deixa de importar a palabra, a responsabilidade polo interese xeral e pasa a ser prioritario o interese persoal. Lugo merece moito máis que o que estamos a ver, e tede en conta unha cousa, Lugo non esquece. E remato cunha cita que se lle alcumou a Miguel Unamuno no Paraninfo da Universidade de Salamanca o 12 de outubro de 1936 ante Carmen Polo e Millán Astray, o día que o fundador da Legión berrou a sonada consigna de muera la inteligencia. Foi a raíz dunha frase que define perfectamente o que vai pasar hoxe. Venceredes, pero non convenceredes. Continúa co seguinte turno de intervención a voceira do Grupo Municipal do Partido Socialista de Galicia, dona Ana María González Abelleira. Moitas grazas, bo día a todas e todos os veciños e veciñas de Lugo. Pois hoxe, xa se di, estamos ante a culminación dunha farsa promovida polas ansias de poder nun pacto que deforma a esencia mesma da democracia. Un asalto á vontade soberana da veciñanza de Lugo fraguado dende o primeiro minuto na oscuridade dos despachos e cimentado na traición dos principios éticos fundamentais. O que hoxe se executa aquí non é política de altura, é a trama de intereses que despreza a decencia para converter esta alcaldía nun botín partidista. Esta moción de censura non vén motivada por a necesidade social nin dun bloqueo de xestión. Nace dunha estratexia de desgaste calculada polo Partido Popular ao frente á señora Candia, baseada na venda dun relato inventado de parálise e inestabilidade contra un goberno lexítimo e eficaz. Artimañas que a propia señora Candia recoñeceu publicamente trapicheando coa señora Reigosa dende incluso antes da adquisición formal da súa acta. Mentras este goberno traballaba a cotío por Lugo, o PP conspiraba nos corredores, tecendo redes para valerse de calquera concelleiro ou concelleira que escollera romper o seu compromiso cos electores e electoras. Pero se cabe máis vergoña é que a maniobra do Partido Popular hasta infrinxe os seus propios estatutos, a súa Biblia, con unha falta moi grave que pode levar ata a expulsión do partido. Señores e señoras concelleiras do Partido Popular, con que autoridade moral van ollar á cidadanía se incumpren o seu propio código ético? Que respeto lles van ter ás leis que nos rixen como sociedade? Quen hoxe asinades esta moción convértese sempre en cómplice dunha fraude democrática que a súa propia normativa castiga taxativamente. Vostedes van máis alá de todo eso e premian a tránsfuga, o transfuguismo, incluíndoa, como prometeu o presidente, nas vindeiras listas electorais do Partido Popular. E eso non lle é política, é unha transacción. Tránsfuga. a cambio de sabe quen que prebendas. Este grupo esixe dignidade. Nós non entendemos o poder como un fin, senón como unha ferramenta de servicio público que mellora a vida da veciñanza. E durante os últimos 27 anos de goberno progresista, Lugo liderou unha auténtica e imborrable transformación urbana, rural e social. E vostedes van liderar a traición por sempre. E hoxe remata a responsabilidade dun goberno que alza a cabeza, coa conciencia tranquila e co orgullo inmenso de ter servido a nosa cidade, con lealdade e transparencia. O agradecemento máis sincero a quen de verdade fai que este concello seña o que é. En primeiro lugar, ás persoas que depositaron a súa confianza en nós, a toda a poboación en xeral. Por suposto, tamén ao funcionariado municipal. Grazas pola profesionalidade, o rigor, sendo ese motor invisible que permite que Lugo funcione día a día. E grazas tamén, como non, a todas as persoas que prestaron servicios a esta casa dende calquer ámbito, en especial aos compañeiros e compañeiras de goberno, con quen compartimos esforzos, ilusións, pero tamén momentos difíciles, pero sempre co obxectivo moi claro, o obxectivo común de mellorar Lugo. E indispensablemente teño que ir rematando con un recordo cheo de afecto e gratitude para aqueles compañeiros e compañeiras que xa non están, pero que son aínda hoxe parte activa desta gran transformación de Lugo. O seu esforzo é a nosa pegada e en conxunto é o que hoxe nos permite decir que Lugo é mellor. Non hai máis honra que ser a voz da veciñanza para facer realidade as aspiracións colectivas. E seguiremos traballando pola dignidade, pola coherencia, polo futuro desta cidade que tanto amamos. Lugo e o tempo poñerán a cada quen no seu lugar. Teñan por seguro que cada paso dado, cada proxecto acadado, foi feito co corazón posto na veciñanza a que nos debemos, e así seguirá sucedendo, quedando sempre á enteira disposición do Lugo das boas persoas. Continúa co seu turno de intervención o voceiro do Grupo Municipal do Partido Popular, don Ramón Cabarcos. Bo día. <clears throat> Interveño en nome do meu grupo municipal coa vontade de explicar coa maior coherencia e honestidade posible a lexitimidade, a necesidade e o senso desta moción de censura. A súa lexitimidade nace de xeito sinxelo e suficiente da súa legalidade. A moción de censura é un instrumento para resolver situacións nas que se configura unha maioría alternativa de goberno. Iso é o que semella acontecer e, por tanto, corresponde empregala. Iso non é unha alteración do sistema democrático, senón parte do seu correcto funcionamiento. E se este funcionamento resulta mellorable, só procede acatalo. E se cabe, modificalo despois, pero ningunha outra cousa. Esta moción precisa de 13 votos dos 25 que compoñemos esta institución. Tamén precisa de que non todos votemos ao candidato co que concorremos aos comicios. Pero iso non é unha novidade, xa ten acontecido. Alo menos en tres ocasións neste mandato e pleno. Foi o candidato señora Roxo quen reiteradamente non tivo o voto de algún compañeiro da súa lista. Eso, e non foi só de un concelleiro. O que fixo foron cinco os que en tres ocasións votaron por un candidato que, de acordo co seu criterio, crían máis axeitado que o seu propio candidato. E non foi un apoio pasivo. Fíxose asumindo coa mellor disposición responsabilidades de goberno. Hoxe tamén os 25 concelleiros votaremos en conciencia e coa mellor vontade, a favor ou en contra da candidatura que hoxe se presenta. A súa necesidade sae da urxencia por mudar a deriva ideolóxica que lévanos a encadeados fracasos dende hai moito tempo. E iso non se pode acadar evitando decisións complexas como esta, complexa, senón adoptándoas cando é preciso. E nós creemos que agora o é. Non falamos para aqueles que sintan hoxe decepción, tampouco para os que con igual lexitimidade sintan ledicia, nin aos primeiros, nin aos segundos imos convencer hoxe doutra cousa. Falamos para os cidadáns expectantes que son a maioría, os que non se pronunciarán na rúa, nin hoxe nin mañá, senón que farán iso á vista dos nosos feitos. Algúns destes cidadáns levan moitos anos vendo que chegaron grandes cantidades de diñeiro dende institucións europeas para seren empregadas coa mellor das intencións, pero con escaso tino, en proxectos con pouco ou con ningún valor engadido para a cidadanía. Non é necesario lembrar agora os moitos exemplos deste pouco tino. A intervención no estratéxico barrio do Carme ía facelo rexurdir e hoxe aínda languidece. O proxecto multiecolóxico quedouse nunha carísima escultura habitable sen apenas proveito. A muda do pavimento intramurallas foi un erro construtivo difícil de corrixir hoxe e un caos de mobilidade que urxe ser ordenado. Terase que refacer a idea dunhas bañeiras de auga quente hoxe pechadas, reverter o dano causado por un carril bici sen usuarios ou dar solución ás rúas con obras erradas e sen poderse rematar. E outros moitos nos que é moi difícil atopar proveito para Lugo. O derradeiro é esa promesa de mobilidade tan alonxada da realidade lucense. E nós pensamos coa mesma boa intención que non lle negamos aos que a idearon, que pode ser a hora de destinar recursos con outro criterio, alonxado dos idearios que agochan problemas reais e evidencian os inexistentes. Creemos que se chegou o intre de deixar de solucionar problemas que non existen e resolver os que sí existen. O seu senso basea nesa necesidade de estabilidade institucional. Hoxe non existe unha maioría suficiente na corporación. Que se corresponde co actual goberno. A presentación e votación desta moción acredita que ocorre esa situación. Nun sistema representativo é preciso que exista esta correspondencia entre maioría política e goberno efectivo. Se iso se perde, xérase unha situación de debilidade e de incerteza na xestión ordinaria. Esta moción formúlase como unha resposta institucional a unha realidade política obxectiva, que é a dun goberno que hoxe non ten maioría. A nosa intención é que a partir deste intre, se a nosa candidatura recibe o apoio maioritario do consistorio, que os nosos esforzos e o noso traballo fale por nós. Coidamos que esta moción, hoxe enchida de razón, e que esta razón crecerá co tempo, dende mañá mesmo hasta os vindeiros comicios e máis alá, cando os nosos resultados nos procuren unha confianza suficiente para seguir gobernando. Todos estamos aquí coa idea de procurar unha vida mellor para os lucenses. Nin un só de nós está aquí motivado por un interese diferente a este. Esta convicción esténdoa a todos os funcionarios e ao personal de servicio desta entidade municipal. Co voto que hoxe emita cada un de nós, se amosará esa vontade, segundo o mellor criterio de cada un de nós. Gracias. Ben, continuamos entón dadas por finalizadas as intervencións pola mesa de idade, vamos a someter a votación a moción de censura. O noso regulamento orgánico, no seu artigo 115, prevé a votación nominal. A votación nominal consistirá no chamamento por orde alfabético de cada un dos concelleiros e concelleiras desta corporación para que respondan se están a favor da moción de censura con un sí, se están en contra da moción de censura con un non ou se queren manifestar a súa abstención. Para elo, prégolles, por favor, que cando sexan nomeados, se levanten, bueno, activen o micrófono, por favor, se levanten, manifiesten o sentido do seu voto. Entón, iniciamos a votación. O primeiro deles é don Antonio Ameijide Osorio. Sí. Sí. Don Rubén Arroxo Fernández. Non. Dona Iria Buide Pena. Non. Don Jorge Bustos Atanasio. No. Don Ramón Manuel Cabarcos Rodríguez. Sí. Dona María Elena Candia López. Sí. Dona María del Mar Carballas Piñeiro. Sí. Don Damián Carballo Méndez. Sí. Dona Silvia Colmenero Guzmán. Sí. Don Gustavo Enrique Díaz Rey. Sí. Don Miguel Fernández Méndez. Non. Dona Tereixa Antía Ferreiro Tallón. Non. Don Agustín Gallego Vigo. Sí. Dona María Aurora Aída Goás Castro. Sí. Dona Ana María González Abelleira. Non. Dona María Eugenia Iglesias Vargas. No. Dona María Cristina López Fernández. Non. Dona María de los Ángeles Novo Martínez. Non. Don Alexandre Penas Roivás. Non. Dona María Reigosa Castro. Si. Don Mauricio Vitorio Repeto Morbán. No. Dona Flora Rubinos Rois. Sí. Dona Cristina Sanz Arias. Si. Don Waldir Sinisterra Restrepo. Non. Don Javier Vázquez Prado. Si. Son 13 votos a favor. Bueno, declara a presidenta da mesa, segundo os cálculos efectuados, o seguinte resultado. Votos a favor da moción de censura, 13, votos en contra, 12, abstencións, 0. A vista do resultado da votación, prospera, polo tanto, a moción de censura contra o alcalde don Miguel Fernández Méndez por 13 votos a favor e, polo tanto, queda proclamada alcaldesa doña María Elena Candia López. Para a toma de posesión do seu cargo é necesario que neste mesmo acto xure ou prometa, conforme o que teña por convinte e segundo a fórmula legal establecida no Real Decreto 707/1979 de 5 de abril. A pregunta que lle vou a facer é a seguinte. Xura ou promete pola súa conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de alcaldesa do excelentísimo Concello de Lugo, con lealdade ao rei, e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Si, xuro. Moi ben, seguidamente, feito este xuramento, por parte da presidenta da mesa de idade, váiselle facer entrega da insignia da corporación e do bastón de mando, pasando, unha vez que o recolla, a presidir esta sesión. Flor. Elena, por favor, unha para min. Gracias. Aí que se ve o grupo ao fondo. Bueno, pasas a presidir la sesión. Por favor, es que el pleno aún no ha terminado. Sí, un segundinho. Sí, un segundo. Irán esperar los concejales. El pleno aún no ha terminado. El pleno aún no ha terminado. El pleno aún no ha terminado. Sí, pero la alcaldesa nos dá permiso, así que. Vale, era un momento antes de que sea el discurso que se acerque hacia los cánones. Sí, vamos a empezar con Flor hacia los cámaras. Bueno, un minuto solo y. Bueno, ya está. Vamos al discurso y luego colocaros y luego ya dejamos que acabemos, ¿no? Por favor, Elena. Continuamos ca sesión, sí. Pasa a presidir a sesión a alcaldesa doña María Elena Candia López. Prego que, bueno, cada un ocupe os seus escaños. Moi bo día a todos e todas. Diríxome agora a vostedes como alcaldesa do Concello de Lugo despois de acadar os 13 votos que garanten a maioría absoluta. E, por suposto, o meu agradecemento aos compañeiros e ás compañeiras que o fixeron posible. Hoxe non é un día máis, hoxe é un día deses que quedará na miña memoria. Como sempre, quedaron todos aqueles nos que iniciaba unha nova responsabilidade. Iniciaba ou remataba, porque vendo a reacción do anterior goberno, eu tamén sufrín unha moción de censura na Deputación, recordaredes moitos dos medios estabades alí, e a actitude, dende logo, foi totalmente distinta. Co paso do tempo, cada unha das responsabilidades que fun asumindo, con máis experiencia, pero coa mesma honestidade e co mesmo compromiso e, se cabe, con maior ilusión por estar á altura das expectativas da confianza depositada. Díxeno na primeira intervención. Hai unha razón fundamental pola que hoxe estou aquí, porque ganamos claramente as eleccións nos comicios do 23. Pero, sobre todo, despois de moito traballo, despois de moito equipo e despois de moito proxecto. Chego cunha profunda convicción de que outro Lugo é posible, de creer que Lugo merece máis e, sobre todo, de non deixar nunca de intentalo. Agradecida, pero tamén moi consciente da responsabilidade que asumimos. Moi agradecida, especialmente neste contexto, por todas e cada unha das mensaxes de ánimo destes días. Confeso que non fun capaz de contestalas todavía todas. Agradecida por cada aperta, por cada consello. E agradecida tamén que hoxe quixeran, non foi posible, que me acompañaran tanto meu pai como meu padriño, que ademais de darme a vida, pois déronme o apellido agardo que non lle afecte todo o que escoitou fora. Porque sabe, evidentemente confía en min, déronme os valores e as ensinanzas dunha familia moi humilde, pero profundamente honesta. Nunca trapichei, nin trapicheo, nin trapicharei. Educáronme na creencia de que o esforzo e o respeto e a responsabilidade é a única maneira de avanzar. Unha familia que me recorda sempre de onde veño e que me acompañou tamén sempre nesta pasión pola política e polo servicio público. Despois desta mínima referencia persoal e despois de defender absolutamente a legalidade do que acabamos de facer e tamén a honestidade, Remato de falar de min, isto hoxe non vai de min, isto vai de Lugo. Desa cidade e das súas xentes que me acolleron, porque Lugo é unha cidade que nunca pregunta onde naciche. É profundamente acolledora, que me falou, que me ensinou, e que estando ao seu carón me deu forza para liderar o que hoxe comeza. A miña maneira de traballar estando ao lado da xente, con humildade, con proximidade, con empatía e gobernando para todos, tamén para os que hoxe están enfadados. Lugo necesítanos a todos. Lugo necesita unión, traballo e respeto. E iso é o que vai a definir o noso goberno. Sen rencor, efectivamente, porque todo o que se leva vertido sobre a miña persoa e a dos meus compañeiros nos últimos tempos, a verdade é que facer un enorme exercicio de non rencor, pero non son rencorosa. Pensamos en positivo, tendemos a man, como fixemos sempre dende a oposición. Leales en todos e cada un dos momentos difíciles. Recordaredes que recentemente aínda fixo ese agradecemento á familia de Paula Alvarellos, en paz descanse. Como sabedes, unha das miñas pasións é a lectura. E recentemente remataba un libro que decía que na oposición importa o que dis e no goberno importa o que fas. E é así. Por iso hoxe quero anunciar o que imos facer. Son unha municipalista convencida, unha constitucionalista convencida, que respeto a todos, tamén aos que non opinan como a min. Creo que a administración máis próxima aos cidadáns é a que mellor coñece as súas necesidades e por iso, estando máis preto, é tamén a que mellor lles pode dar solucións. O día que rexistramos esta moción de censura, presentamos un plan de acción de 50 medidas para Lugo. Sabemos que un ano é moito ou pouco, según como se interprete, pero en todo caso suficiente para deixar unha fonda pegada. E traballaremos para revalidar esa confianza. Queremos que Lugo recupere o orgullo da cidade. Queremos un Lugo que poña as persoas no centro, con unha acción de goberno de marcado carácter social, destinando recursos a quen máis o necesita, apoiando as entidades con proxectos coñecidos. Vou citar unhas poucas e sabemos todos que hai moitas máis, pero os delas xa están enriba da nosa mesa. Alume, Adace, Alucén, Afalu, Capaces e todas as que chamen á nosa porta, porque sabemos que é aí en donde deben estar os nosos esforzos, sendo áxiles nas sinaturas dos seus convenios e sensibles ás necesidades que teñan ou que poidan chegar a ter. Queremos avanzar na diminución da lista de espera no servicio de axuda no fogar. Os nosos maiores, a xeración á que lle debemos todo. Tamén teñen que estar no centro das nosas políticas e non só cando teñan unha necesidade estrictamente asistencial. Por eso, impulsaremos o Consello do Maior. Esa demanda á que lle demos a nosa palabra e que cumpliremos. Poden aportar moitísimo á nosa cidade. Queremos reforzar os servicios de conciliación necesarios para que a igualdade, un reto de todos, sexa efectiva e real. Queremos coidar tamén dos novos lucenses, os que veñen de máis lonxe a traballar e construír o seu proxecto de vida aquí, con asistencia profesional e traballando codo con codo cos colexios profesionais para que teñan unha atención áxil pero tamén rigurosa. Aprobaremos un plan municipal de saúde mental. Estaba xa no noso programa, entendemos que tamén é necesario. Queremos reforzar as plantillas dos profesionais que nos coidan. Comprometinme persoalmente con eles e farémolo ben. A seguridade ten que ser unha prioridade da nosa cidade, e será. A mobilidade, sen dúbida, foi unha das razóns polas que demos este paso. O plan de mobilidade recentemente aprobado non ten apoio no noso proxecto. Creemos que está mal deseñado, que provocaría daños irreparables e que cuadriplicar eses quilómetros de carril bici nos itinerarios deseñados a curto, medio e longo prazo é malo para a cidade. Modificarémolo, así como reforzaremos a dotación de prazas de aparcamento tan necesarias. Melloraremos o transporte público, que presenta carencias importantes, recoñecidas expresamente nos propios documentos do anterior goberno. E poñerémonos realmente na axenda política como reto real a eliminación dos tapóns urbanísticos tantas veces prometidos e que pouco se avanzou. Hai que recuperar o entendemento e a colaboración e cooperación con outras administracións. Díxeno e digo, e Lugo necesítaas a todas. E necesita que esa colaboración e cooperación dende o consenso sexa efectiva. Comprometémonos a asinar de xeito inmediato o convenio para dotar de abastecemento e saneamento a parroquia de Esperante. Levamos loitando moito para que conte con fondos. Toca executalos. A zona rural merece servizos e merece dinamización. O verán pasado presentamos o noso proxecto da praia fluvial, fixémolo pública a ubicación e agora con responsabilidade de goberno temos que avanzar para que se converta nunha realidade. Tamén tramitaremos de xeito urxente a cesión dos terreos do Sagrado Corazón para poder construír o centro de saúde tan necesario que tamén conta con financiamento dende hai anos, que ademais esta intervención permitirá mellorar os problemas de accesibilidade que teñen varios dos edificios do barrio. Agardo que en breve comecen as obras de Serra de Meira, polas que tanto loitamos para que se desbloquease ese proxecto de Plan Paradai. Primeiro, para que se executara esa intervención que aminoraba o risco de inundacións en Serra de Meira e agora toca avanzar na estrada das Gándaras. Queremos recuperar un San Froilán para todos. E queremos tamén, coordinando e ca directiva da Protectora de Animais, empezar as obras de renovación das actuais instalacións inmediatamente. Unha anécdota. No ano 2015, sendo presidenta da Diputación, tramitei a cesión da parcela lindeira para uso e desfrute dos nosos animais. Será ahora unha verdadeira honra que 10 anos despois poida seguir contribuindo en avanzar e mellorar as instalacións. Unha cidade tamén se define por como coida os seus animais. Hai que mellorar o estado e incrementar de zonas verdes. Denunciábamos fai pouco o estado do Parque Marcos Cela, aínda que o goberno non opinaba o mesmo pero nós sí, así como a mellora de parques infantís ou o estado de firmes de rúas moi deterioradas, que aínda hoxe escoitábamos que tampouco era así. Cumprindo as instruccións de Europa, evidentemente, eliminaremos os tramos de carril bici infrautilizados, abandonados e sen sentido, e rediseñaremos en outras zonas en donde poidan ter algún uso. Dende mañá traballaremos na solución técnica para garantir a seguridade nas zonas de baixas emisións. Sí, preocúpanos cada lucense que se cae nas obras do centro. Temos a obriga de poñer a funcionar as mal chamadas caldas de xeito útil para a cidade. A dinamización económica é o noso reto, por iso crearemos a Oficina Económica de Lugo e activaremos a Mesa do Comercio Local. A marca Lugo Cidade Universitaria ten que ser un signo de identidade e conveniar con eles para aproveitar ese talento. Asinaremos de maneira inmediata o convenio que redactou a FEGAMP para permitir que as instalacións deportivas da Consellería de Educación poidan convertirse en instalacións municipais con seguridade despois do horario lectivo. E queremos que o pabillón da OJE teña unha vida e un papel de revitalización do noso centro. E, por suposto, cumpliremos co plan de rehabilitación e dinamización da zona norte. Todo iso farémolo, empecé a miña intervención e remato esta, coidando os nosos empregados municipais. Con eles tamén asumimos moitos compromisos, aos que lles adianto que serán os primeiros en ser convocados mañá mesmo. O comité de empresa e a xunta de persoal para poñer á súa disposición e traballar dende o primeiro día na atención ás súas demandas. Son algunhas das cousas que faremos, porque estamos cheos de ilusión e de ganas. E farémolo dende a cercanía. Queremos que un día á semana, literalmente, as portas deste concello esteñan abertas para todo aquel veciño que queira achegarse xunto a nós. Iremos facendo paso a paso e contando absolutamente con transparencia todas as nosas decisións, gobernando para todos, con cada decisión explicada, con cada paso visible e coa convicción de que Lugo merece un goberno que escoite, que cumpra, que traballe cada día pensando unicamente na cidade e en todos os lucenses. Desde hoxe abrimos unha nova etapa, un tempo de diálogo, de xestión e de compromiso. É un tempo para seguir poñendo a Lugo por diante de todo. Como dicía antes, na oposición importa o que dis e no goberno importa o que fas. E quero precisamente que sexa o que facemos, a nosa acción de goberno o que fale de nós e que fale de xeito responsable, traballadora, seria e comprometida. E unha última reflexión. A todos aqueles que nos levan apoiado moitísimos anos e que permitían que ganásemos as eleccións, hoxe sei que é un día histórico. A todos eles pido, por suposto, pois a maior da humildade, o exercicio responsable de cada unha das manifestacións públicas e o traballo que, como veu facendo hasta ahora, que agora evidentemente lucirá máis porque temos a posibilidade de gobernar. E aos que por algunha razón non comparten a nosa decisión, tamén lles pido unha oportunidade. A nosa acción de goberno intentará convencer de que efectivamente teñen razóns para creer en nós. E como decía o compañeiro Cabarcos, os que están expectantes, pois tamén lle pediremos a confianza. E será os feitos os que, sen dúbida, intentarán convencer de que este equipo honesto e traballador solo deu este paso para construír un Lugo mellor. Moitas gracias a todos. Por rematar a sesión, non? Ah, por rematar a sesión. Por rematar, sí. E tócame levantar a sesión. Moitas gracias.